Que tal? Moi boa noite. Aquí comeza o Afiando 23 de Irmandade TV. Que tal? Moi boas noites, benvidos un día máis ao Afiando de Irmandade TV. Hoxe Aurelio non poderá presentar o programa porque ten problemas de saúde, pero xa mañá estará de novo con vos. Falaremos hoxe dun caso de discriminación lingüística nun colexio de hípica de Casas Novas, onde unha monitora lle pediu a unha das rapazas que non falase en galego porque non a entendía. Falaremos tamén desas sectarias que arderon dos montes da Rede Natura en varios terribles incendios na fin de semana pasada que se siguen reproducindo xa dende onte tamén. Tamén falaremos desa sustitución no Partido Popular Catalán de Alicia Sánchez Camacho polo anterior alcalde de Badalona por Xavier Albiol. Paso xa a presentarvos a mesa que falará connosco destes temas. Pepe Arias, que tal? Moi boas noites. Moi boa noite. Alba Nogueira, boa noite. Hola, boa noite. Javier Carnota, boas noites. Hola, moi boas noites. Ben, pois, antes de abordar todos estes temas, o primeiro que imos facer vai ser ver un vídeo resumo da xornada de onte do Afiando número 22. Imos aló. Hoxe estábamos falando, oín varias veces que era un éxito histórico sen precedentes, os 25.000 asistentes. Como eu non lembro nunca un 25 de xullo que non fora un éxito histórico sen precedentes por parte dos convocantes. Concreta, e unha candidatura de unidade nacional. Unha candidatura de unidade nacional para presentando un partido que sería instrumental, é dicir, unha candidatura con personalidade xurídica propia, que haxa un grupo parlamentario nacional galego, nacional, non nacionalista. Pero non temos que facer lecturas políticas dunha manifestación, non nos vai condicionar as lecturas políticas desta manifestación que as lecturas políticas que hai que facer dos resultados electorais que xa houbo. Pois ese era o resumo do programa de onte, no que tamén se falou dese manifesto viral que fixo a mocidade para esa candidatura conxunta. Non sei se queredes abrir un breve debate agora ao principio sobre ese vídeo conxunto, despois sobre esa manifestación, Pepe. Bueno, a ver, evidentemente, a manifestación eu penso que é histórica no sentido de que por primeira vez as organizacións políticas dan un paso atrás a hora de convocala, pero penso que outras cousas ainda están por ver, non? Fican moitas cuestións que supoño que se irán despexando de cara ao verán e, bueno, tamén vemos unha proliferación de manifestos, tamén aparece un manifesto sobre a Marea Galega, eso é positivo, non? Que haxa diferentes voces que den mensaxes, non? E que non partan tan só das organizacións políticas, pero veremos a ver, eu penso que ainda é cedo, non? Para ver se teremos esa candidatura nacional galega ou non. Alba. Ben, con respecto así un pouco as tres cousas, a manifestación eu creo que efectivamente foi un éxito e que eu creo que sí que hai que facer unha lectura política porque na medida en que se consuga a tanta xente tanto organizada como independente, eu creo que iso ten unha significación política evidente, é dicir, non foron a festa do marisquiño, estaban nunha manifestación reivindicando a nación galega e con un manifesto que era claro reivindicando os dereitos non só de Galicia, sino de todos os sectores sociais que están agredidos, de todos os sectores productivos que están nunha situación moi dura e que están nunha situación moi dura precisamente por esa, digamos, falta dunha representación nacional que defende os intereses de Galicia. Entón, eu creo que eso é foi un primeiro paso, foi un paso, eu creo que ilusionante, e onde todo o mundo que asistiu, eu creo que saiu especialmente contento desa unidade. A partir de aí, eu creo que nos corresponde a todas e a todos actuar con xenerosidade e conseguir encauzar esa ilusión coa participación, evidentemente, de moita xente que non está organizada, que deixou de estalo, pero tamén ca participación das organizacións políticas, porque nada hai, digamos, que represente millor a cidadanía que se organice políticamente, sindicalmente, socialmente, en todos os sectores, porque senón é difícil defenderse.
Dicir que as organizacións tamén son unha forma para que a sociedade se defenda de forma articulada e non polo mero individualismo. Entón, bueno, pois eu creo que é bo. E con respecto aos manifestos, pois eu creo que o da mocidade é simbólicamente especial. Eu vino esta mañán e a verdade é que, pois eso, que un conxunto xa importante de mozos e mozas, moitos deles asinan como emigrados, que se unan, ademais políticamente diversos, que tamén eu creo que é un elemento relevante e distintivo deste manifesto con respecto a outros, pois, bueno, eu creo que é positivo e, ademais, que fai un chamamento pois moi parecido ao que facía a propia manifestación, non? Javier. Bueno, quero valorar, xa fixemos incluso antes do propio 25 de xullo, o feito de que houbera unha convocatoria, digamos, que diferente ou especial para esta ocasión na conmemoración do Día de Galicia. Ao mesmo tempo, tamén hai que decir que, dado que hai un éxito natural da convocatoria, non creo que sexa bo facer máis alá, querer facela máis especial ou ser a mellor manifestación de todas as que houbo, etc. Porque eu creo que a cidadanía, cando responde do xeito en que se fixo o 25 de xullo, responde a un feito, e é que se producen en casos concretos da historia de Galicia onde os cauces habituais de desenvolver as inquedanzas, as reivindicacións ou políticas e sindicais fallan. É dicir, neste momento fallan os partidos, fallan os sindicatos, faltan propostas, faltan conversas e diálogo entre eles, a sociedade o ve, e eu remítome, por exemplo, a un caso semellante a resposta que está moito máis multitudinaria incluso, que foi o caso do Nunca Máis. É dicir, hai que saber despois, por parte de esas organizacións políticas e das que se poñen ao frente de todas estas cuestións, dar unha resposta, non defraudar, non fallar a xente. Entón, eu que pediría, como piden tamén estas mocidades, é que de aquí en adiante se tomen en serio as cuestións que ali se plantexaron, as reivindicacións que todos queren, e se chegue a unha proposta que parece que a cidadanía solicita, que é de conseguir unha candidatura nacional. Non sei se tens alguna matización máis? Eu só unha cuestión, é dicir, que eu creo que hai que ter unha certa, digamos, equilibrio na análise incluso de momentos históricos, porque tamén se fai moitas veces unha lectura, por exemplo, ca cuestión de Nunca Máis, non? É dicir, que parece que foi puro espontaneísmo e que aí non houve tamén un traballo organizado. Entón, eu creo que a cidadanía, efectivamente, foi moi importante e o pulso cidadán mayoritario e non organizado é relevante, pero sin a pulsión organizada é difícil que calquera movimento desas características teña unha continuidade. E eu digo ademais incluso pola miña experiencia personal. Eu estuve na Comisión Xurídica de Nunca Máis e, digamos, a permanencia histórica da Comisión Xurídica Nunca Máis, especialmente dos letrados, de Pedro Trepaz, de Miguel Fernández, etc., debeuse e poido manterse ao cabo do tempo porque houve organizacións detrás que mantuveron ese traballo hasta 2013, que foi cando foi a sentencia. Entón, que eu creo que temos que ter presente, é dicir, que para todo o traballo social é precisa organización, pero a organización ten que ser o suficientemente flexible e permeable para que a xente non organizada teña un espazo e poida aportar e incluso tirar moitas veces polo carro, pois unindo vontades e facendo un labor que tamén é moi relevante. Que hai que cambiar os mecanismos de todos os xeitos. Valgan os mecanismos, hai que cambiarlos. Por aí algo máis, Pedro? Sí, a ver, eu penso que despois das eleccións municipais o mapa e o marco do campo de xogo non ficou reducido só ao nacionalismo organizado, senón que as candidaturas de Unidade Popular, as chamadas mareas, que sí que é certo que tiveron un resultado moi importante nas 3 cidades máis relevantes da provincia da Coruña, pero que foron máis de 70, bueno, pois tiveron ese resultado, e aí xa era un chanzo de confluencia entre esquerda partidaria e esquerda social. Eu penso que ese é un dos motores da confluencia. Outro está na sociedade non organizada, nas diferentes asociacións, e outros son os partidos políticos, tanto os nacionalistas como os non nacionalistas que operan neste país. Entón, eu penso que eses son os 3 espazos que deben dialogar e que deben de chegar a acordos se falamos das eleccións xerais, pero eu penso que ten pouca relación ese proceso, que é un proceso pois que dependerá un pouco tamén dos ritmos que veñan impostos polo calendario electoral que a propia manifestación, que os manifestos que están aparecendo.
Ben, pois, se vos parece, deixamos aquí esta cuestión, entón imos dar a información sobre este caso de discriminación lingüística do que falaba ao principio, logo abriremos un turno de debate, despois falamos con Marcos Maceira, co presidente da Mesa pola Normalización, a ver que nos conta do que falaron cos pais da rapaza que sufriu este caso de discriminación. Vimos de coñecer onte un caso de discriminación lingüística nunha hípica de Arteixo, na de Casas Novas en concreto. O centro xestiona unha empresa que preside Flora Pérez, a muller de Amancio Ortega, o máximo accionista de Inditex. Es que a ti no se te entiende cuando hablas. Te explicas tan mal así, yo, si te hablo castellano, tu obligación es hablarme castellano. Foron algunhas das frases coas que as monitoras do campamento de verán de Casas Novas se dirixiron a unha das pequenas que abandonou o campamento tras unha semana aturando este tipo de desprezos. Marcos Maceira, o presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, sostivo que é completamente intolerable que no 2015 nenos e nenas galegas teñan que aturar este tipo de actitudes por parte de presuntos educadores. Pero o máis incrible, sostiña, era que os responsables do centro o asuman como normal. Por outra banda, a Mesa exixe a intervención da Secretaría Xeral de Política Lingüística, que ten a obriga legal de velar polos dereitos lingüísticos dos galegofalantes e impedir que ninguén se senta discriminado por falar en galego. Os pais explicaron na entrevista ao digital Sermos Galiza que eles o que queren é que isto non lle ocurra a ningún cativo máis. Tamén contaron que foron reclamar ao centro, a Casas Novas, sobre esta cuestión, porque foi o que lles recomendou o xerente, pero que tras 40 segundos protocolarios na porta, pois non lles deron ningún tipo de solución, solamente lles devolveron os cartos da matrícula, xa que a rapaza vai abandonar o centro de hípica. Tamén comentaban os pais que un dos monitores sí que lle falaba en galego á nena, pero que era co que menos trataba, pero que as outras dúas monitoras pois tiñan este comportamento reiterativo con ela. Ben, abrimos a mesa, empezamos por Alba. Ben, desafortunadamente non é un caso aillado no sentido de que a maior parte das actividades de tempo libre en Galicia con nenas e nenos pequenos se desenvolven en castelán, é dicir, todas as persoas que temos rapaces en idade escolar sofremos que nos clubes deportivos, nos campamentos, nas actividades extraescolares nas escolas, sexa a tónica habitual, sexa o uso do castelán prácticamente, incluso en entornos galegofalantes maioritarios. E iso nos leva a que eso non debe ser, eso é unha vulneración dos dereitos lingüísticos, nun momento onde as persoas son especialmente fráxiles e onde eso pode levar a que cambien as súas pautas lingüísticas. E hai que ter, un carácter relativamente forte aos 10 anos, aos 8 anos, se outros nenos ou algún monitor se mete contigo, para manter, incluso para comentarlle aos pais, porque en moitos casos probablemente eso quedara, na cabeza da pequena e non se comunicara. E a continuación, claro, eso é totalmente contradictorio co discurso que leva adiante a Secretaría Xeral de Política Lingüística. A Secretaría Xeral de Política Lingüística leva dicíndonos moito tempo que o problema non está na educación, cando todos decimos que hai un grave problema co galego na educación e que nos espacios de socialización, de lecer, etc., onde habería que actuar, e eu non sei a que agardan. Non sei a que agardan para introducir nos currículums da FP, por exemplo, de animación de tempo libre, unha materia de sociolingüística, ou non sei a que agardan a que nas escolas de formación de profesorado se teña especial cuidado con estas cuestións, é dicir, non sei a que están agardando a dar instruccións aos seus propios monitores en campamentos da Xunta, e entón teñen todo o camiño aberto, e eu creo que ninguén lles vai decir que paren. Javier. Pois estou por sacar outra vez o guante, xa unha vez pasei o guante por esta mesa para un tipo de cosas. Eu creo que aquí tamén non viría nada mal dos guantazos públicos, pero neste caso non incluso as monitoras, senón de novo os responsables que yo permiten neste caso. Eu creo que é unha hipocrisía instaladísima na administración autonómica,
respecto do idioma, é dicir, fan son as leis que as sabiendas de que non se van a cumplir, pero que permiten salvar ou polo menos quedar medianamente ben a nivel parlamentario, etcétera, etcétera, e ter incluso pois unha defensa máis ou menos a que recorrer cando suceden este tipo de casos para salvagardarse de denuncias públicas do momento mediático que soe levar incorporado un caso deste tipo, non? Eu creo que o galego é eso, neste momento pode gozar a mellor dun marco xurídico administrativo que dá a impresión de que o defende, pero que non queda máis que nos papéis, que hai un problema no ámbito escolar, no ámbito docente en xeral e incluso na promoción cultural, que é evidente, pero que non se lle pon remedio porque non se desenvolve ese o mellor magnífico marco xurídico do que dispoñemos, e despois, home, está clarísimo que hai un terreo onde tiña que traballar especialmente o goberno galego, que é o desenvolvemento na sociedade, é dicir, non se trata de... Eu son un pouco partidario de prohibir o emprego de outros idiomas, pero sí de favorecer o emprego do galego, e sobre todo de que aquel que o teña que o queira empregar, aquel cidadán que sinta a necesidade de expresarse en galego en todos os seus ámbitos da vida, non só de portas para dentro da súa casa, o poida facer con absoluta liberdade, comodidade e incluso con prioridade. Por lo tanto, este tipo de cousas, eso, fanme sentir un pouquiño mal, porque síntome enganado pola propia administración que eu religiosamente pago cos meus impostos, non? E me parece mal, E despois, home, pois, teñolle que sumar ao Emporio Ortegas a dos problemas, non? Un, que non, porque non me parece tampouco boa a contestación que se lle dou aos pais na porta, e dúas, pois que é o único magnate deste mundo que non pode facer a rolda de prensa sobre os beneficios que a súa roupa posta porque non lle cabe. É dicir, a ver se dunha vez fai roupa tamén para os que ocupamos un poquinho máis de espacio neste mundo, e xa con as XL como é debido. Pepe. Bueno, a ver, eu penso que o caso é importante tamén porque lembremos que este goberno utilizou a cuestión do galego para erosionar o bipartito, non? Foi un dos temas que estivo na precampaña e eu simplemente non me quero imaginar o que acontecería se en vez de ser un neno galego falante, fora un neno castelán falante, se estarían rasgando as vestiduras en diferentes medios de comunicación que todos podemos imaginar cales son, non? Entón, eu penso que dende ese punto de vista hai un cinismo e convertir o galego nunha lingua ritual, non? Simplemente para actos públicos, pero despois a súa promoción, bueno, pois fica nun segundo plano. E eu penso que, con tal de que se cumplir a lei, eu penso que a situación mudaría radicalmente en todo o que ten que ver co ensino, non? Porque penso que é algo que está na legislación posto, pero que non se aplica na práctica, non? E penso que é algo que nos ten que facer reflexionar. Ben, pois parece que xa temos aquí a outro lado do teléfono a Marcos Maceira, o presidente da Mesa pola Normalización Lingüística. Hola, Marcos. Boa noite. Que tal? Ben, entre a indignación polo acontecido e tamén a sorpresa pola solidariedade que levantou este caso, que está pois en boca de todo o mundo, non? Onte mesmo se nos bloqueou a página da Mesa, hoxe tamén, bueno, parece que está tendo a repercusión de vida, non? Polo menos en amplos sectores sociais. Logo, nos medios de comunicación en xeral, non falo de vos ni de outros medios, pero sí que hai algúns que non prestaron moita atención cando un caso de discriminación moi grave, non? Porque padece unha menor que a máis, e a máis aproveitándose da situación de superioridade que soen ter as monitoras neste caso nese tipo de campamentos. Supoño que vos falaríades cos pais, que vos transmitiron os pais da cativa? Primeiro, tamén a indignación e a sorpresa por todo o apoio que están recibindo estes días, non? Eles, lóxicamente, prefiren manter o anonimato, especialmente tamén para protexer a situación da rapaza, mas tamén con esas ganas de que estes feitos non se volvan a repetir, non? E, ademais, hai que salientar tamén a disposición da rapaza que, mal a súa idade, non?
pois tamén é capaz de facer frente a ese tipo de situacións, darse conta da situación na que está vivindo e o desexo de que este caso non se repita para ninguna outra rapaza da súa idade en ninguna situación deste tipo, en ningún campamento deste tipo. Que pedides dende a mesa para que se corrixan este tipo de situacións? E, bueno, para esta situación concreta tamén. Ben, nos o que xa fixemos foi dirixirnos á administración, tanto a Secretaría Xeral de Política Lingüística, como o Lar do Pobo, como a Consumo, para que tome as medidas oportunas, desde logo a sanción é unha das cousas que teñen que contemplar, para que este tipo de feitos non se repitan. Evidentemente, este caso está, hai outros moitos que existen e que non se denuncian, hai que nós queremos tamén dar os parabéns á familia por ter denunciado este caso, porque sabemos, porque non chega información, tamén hai xente que non se atreve a dar o paso e denuncialo, que precisamente neste sector dos campamentos é un dos sectores onde se vulneran os dereitos lingüísticos de menores continuamente. Ese tipo de agresións verbais son continuadas en moitos brans de moitos anos deste país. E nos pedimos que a administración actúe porque é a súa obriga. Nós podemos prestar asesoramento, neste caso a familia, ou podemos facelo público, podemos dirixirnos a novas administracións para que o fagan, mas nós como entidade non temos máis capacidade de ir máis alá. A administración siga ten e a súa obriga actuar para que estes casos non sucedan. Non teña por suceder cando ademais do que se trata é de poder utilizar a nosa lingua con absoluta normalidade, algo que non acontece e que este caso pon evidencia e ademais nunha situación gravísima, porque, como dicía antes, aproveitándose a situación de superioridade nun marco concreto, nun campamento, se humilla directamente a unha rapaza, a unha nena, por o simple feito de utilizar a lingua galega e ademais con alusións que non, desde logo, absolutamente fora de calquer contexto normal. Desde logo isto é gravísimo. Marcos, parece sorprendente que en pleno ano 2015 e despois de moitos plans de normalización siga ocorrendo isto? Claro, é sorprendente, mas o problema é que é demasiado cotidiano. Hai pouco denunciábamos un caso, vos tamén vos facía de xeco del, dunha persoa que tivo problemas para operarse tamén por solicitar o consentimento autorizado en galego. Poderíamos comentar centos de casos concretos que nos tramitamos tamén desde a mesa onde se vulneran dereitos lingüísticos. Neste caso, a gravidade tamén está no feito de ser unha menor. E estamos no 2015, mas é lamentabilísimo que teñamos aínda que vivir nunha situación así. Mas o certo é que hai unha sociedade galega activa tamén para mobilizarse e que esses casos non volven a suceder. O que non temos é, do outro lado, unha administración que se active tamén cumprindo os seus propios plans e a súa propia legislación para que estes casos non acontezan. O problema que temos é unha sociedade que é capaz de mobilizarse, de actuar, de denunciar, en algúns casos, mas en frente, do outro lado, temos unha administración que en vez de acompañar a esa sociedade, o que fai é xusto o contrario. Nos esperamos que neste caso, e a partir deste caso, desde logo a administración actúe e comecen a solucionar realmente as cousas. Pois moitas grazas, Marcos, por atendernos. Moitas grazas a vos. Un saúdo. Boa noite. Ben, pois así nos resumía o presidente da Mesa pola Normalización, Marcos Maceira, este caso de discriminación lingüística nese centro hípico de Arteixo en Casas Novas. Comentabades vos aquí que, ben, a administración pública ten que cumplir certos compromisos coa lingua, pero como artellar isto nas empresas privadas? Porque a empresa privada sempre che pode dicir que, bueno, a empresa privada paga, bueno, que xestionase ela mesma, entón que fará co idioma o que queira, non? Que medidas se poderían aplicar? Empezamos por Pepe. A ver, eu penso que é un elemento complicado, non? Pero en caso de que sexan empresas subvencionadas, non? Que é unha, digamos, un fenómeno que neste país coñecemos de sobra. Eu penso que hai moitísimas empresas que teñen convenios ca administración pública que non utilizan o galego, non? Por exemplo, ese sería un primer requerimento. Despois, eu penso que é complicado, non? Se a sociedade non o demanda, o feito de que as empresas o incorporen. Pero, bueno,
dende iniciativas sociais. Aquí en Compostela, por exemplo, temos as escolas Semente, non, para nenos galegos, como outras empresas máis grandes, como pode ser R, non, pois utilizan o galego de maneira normal, non. Entón, eu penso que aí sí que é necesaria unha reflexión grande de por que empresas que non teñen esa dependencia cas administracións non utilizan o galego. Mellor a xente que exerce de consumidora pois debe de presionar e debe de exixir máis. Hai empresas onde é máis fácil e outras onde é máis difícil, porque hai, non sei, moitas destas empresas das que estamos a falar, especialmente as de servizos, que recorren ademais tamén en algún momento da súa existencia á subvención, moitas xa de xeito picardioso, podemos decir, pero para poder optar estas subvencións inclúense nas súas actas fundacionais a defensa da cultura, do idioma, de non sei que, toda unha serie de frases feitas que se incorporan precisamente para poder en un momento determinado optar a algún tipo de axuda de carácter público. E outros sitios, nesta cosa que me queda así un pouco pendente, volvo a estar así un pouco queimado como outro, o sinto, porque a mellor tampouco estou elevando demasiado o tono, e co cal que non quería desde logo é desvirtuar a denuncia, non? Pero eu vexo nesta historia unha certa vinculación. Neste caso específico, hai outros casos do idioma que non, pero no caso específico, donde se exerce esa superioridade ou te sintes en un momento determinado en maioría suficiente de castelán falante como para poder dirixirte ofensivamente ao galego falante, un problema de memoria histórica. Un problema donde tamén aquí non está resolto, donde o silencio que mantén, ademais, a dereita neste país, inflúe precisamente en como se condicionou culturalmente a sociedade ao longo de todos estes anos para non convivir con normalidade entre galego-falantes, castelán-falantes e aqueles que manexamos os dos idiomas, pois a mellor en distintas circunstancias da vida, non? Entonces, eu creo que esa pluralidade da que tanto se fala e da que a veces tanto se cacarea por parte do presidente da Xunta, de que se convive con normalidade, etcétera, etcétera, e que aquí todo o mundo pois estamos nun marco moi plurilingüístico e tal e cual. A hora da verdade non deixa de ser unha fachada que tapa, como se tapan pois tamén os casos de memoria que todos recordamos, que cada vez que se lles fala deles tamén en sede parlamentario, se lles reivindica en outros ámbitos, pois tamén procuran facer a vista gorda de como se non houbera nunca pasado nada neste país. Ben, con respecto á pregunta que facías, as empresas privadas hai forma de condicionalas na súa actividade e o problema que ca lingua temos como unha especie de atavismo ou de tabú que non nos pasa con outras cuestións, é dicir, as empresas privadas cumplen normas de seguridade, de etiquetado, de laborais, etcétera, etcétera. É dicir, as empresas, o seu funcionamento está regulado e o seu funcionamento lingüístico pode estar regulado. De feito, ese é o paso que deu Cataluña, que a súa lei de política lingüística, que é como o segundo chanzo do seu proceso de normalización a finais dos anos 90. É dicir, tuveron unha primeira lei moi semellante á nosa, tamén a principios dos anos 80, pero eles deron un segundo chanzo que foi a lei de política lingüística. E se introducía a acción no sector privado como ese segundo nivel. Primeiro actuamos no ámbito público, na sanidade, no ensino, na administración e despois imos ao ámbito privado. Como se pode facer? Pois, por exemplo, pode facer con cousas como os que apuntaba antes Pepe, é dicir, a Lei de Subvencións de Galicia, de feito, aprobada no bipartito, contemplaba que as subvencións teñan condicionado lingüístico, de maneira que ti podes condicionar a unha parte do baremo da adxudicación desa subvención ao cumplimento dunha serie de requisitos ou compromisos lingüísticos. Esa podería ser unha vía. A outra, moitas das actividades que realizan esas actividades fanas por contratacións ca propia administración. É tan fácil como que os pregos de contratación administrativa obrigan as empresas que traballan para a administración a entregar os informes, a facer as actividades. Tes un campamento infantil subvencionado polo Concello de Santiago? Pois fai nos pregos que os monitores teñan que expresarse en galego. É tan fácil como iso. Ou unha escola infantil xestionada por un concello. Iso é así de fácil. E despois hai unha terceira posibilidade e é introducir un respeto aos dereitos dos consumidores. Hai un dos dereitos dos consumidores son os seus dereitos lingüísticos. De feito, aquí, na lei
non me sale ora o nome, é unha lei de servicios, de transposición da Directiva de Servicios de 2010, está previsto a garantía dos dereitos lingüísticos dos consumidores nas relacións privadas. Entón, se iso se incumple, deben poder aplicarse as sancións en materia de consumo por infraccións aos consumidores. Entón, habería posibilidades. E despois eu creo que hai outro elemento que tamén é relevante. Na medida en que os poderes públicos exercen unha presión social ou un labor de convencimento social, é dicir, na forma en que se comportan os poderes públicos acaban comportándose moitas empresas privadas. E a proba é que no bipartito hai moitas empresas que empezaron a actuar en galego simplemente porque sabían que eso podía ser, digamos, un elemento máis favorable nas súas relacións cas administracións públicas. Iso dicho calquera que traballara no mundo da consultoría, etc. Entón, claro, se tuviéramos un goberno noso e non esta especie de caladiños, pois seguramente socialmente as empresas responderan tamén de outra maneira. Se vos fora desos pais desta cativa e vos chegase a casa contándovos isto, porque claro, estas cousas a veces parece que é complicado denuncialas, non? Porque ata non sabes moi ben por que cauces tirar. Vos que faríades? Empezamos por Javier. Eu creo que o caso que se dou é pois a punta do iceberg visible, é dicir, haberá moitos casos en que os pais por un instinto, sobre todo, de protección da menor, o que fagan sexa retirala, non? E calar e intentar facer unha vida normal coa rapaza e intentar que isto quede como un incidente de fácil esquecer para a rapaza. Non é quizáis o que a sociedade debera demandar dos pais, pero é o que probablemente a maioría faríamos, co cual hai que tamén valorar o paso que deron estes pais cursando denuncia. A denuncia tampouco é tan, unha vez que o faz, tampouco é tan complicado, non é un mundo no que te teñas que ver aí litigando todo o tempo, decir, unha denuncia, pois seguramente podrá darnos un poquinho, despesarnos un poquinho máis este terreo, non? Pero de tipo administrativo, co cual, bueno, pois a presentas e punto, e tampouco é unha cousa que che queda aí marcada que vayas cun foco todos os días, nin que vayan a correr as cámaras detrás túa, non? E, polo tanto, o que debemos facer é denunciar todo este tipo de casos. Aí, ademais, precisamente, unha das respostas que tamén se soen dar por parte do goberno para defender a súa falsa política de defensa do galego é que non hai unha demanda social de que aquí, como sucede en Cataluña ou en outros lados, a clase media alta e a clase media non demanda o uso e a defensa do idioma. Eso é falso, porque efectivamente, decir, o caso que decía Álvaro dese mínimo período do bipartito demostrou que a sociedade de repente atopou o camiño para falar o galego. Falábase máis na rúa, falaban as empresas, desenvolvíanse de oficio, todas estas cuestións como os papéis dos que falábamos outro día do consentimento para unha operación, todo eso se facía de oficio, é dicir, desenvolvíamos o idioma con unha facilidade que quen lle podera dar a outros países chegar a esa proactividade da sociedade para a súa normalización. O que pasa é que, claro, atopámonos moitas máis veces das que deberamos con estos atrancos importantes, porque aquí estamos a falar dun caso dunha escola hípica, pero atopámonos no dentista, no médico, ao mellor no supermercado, en calquera lado, donde a resposta inmediata non é no teu idioma. E sabes que non vai ser castigado, o que pode ser terse, ao mellor, ser víctima ti das miradas do entorno, se lle increpas ti e solicitas esa resposta da que eres digno acreedor en galego, non? Entón, a verdade é que sería moi importante que houbera un cambio radical por parte dos nosos administradores autonómicos neste sentido. Sería fundamental. Pepe. Bueno, non teño fillos, entón é un pouco complicado, non? Pero
Eu penso que tamén o que facilita a denuncia é o feito de que sexa un campamento de verán, non? Porque se fora, por exemplo, nunha escola onde teña que estar todo o curso, pois aí seguramente a atitude dos pais teria que ser diferente ou acontecería o que pasa co tío, non? Que os nenos entran pola porta falando galego e salen falando español, non? Quero dicir, é unha atitude que eu penso que se repite moitísimo, non? E eu penso que as novas xeracións o galego pois vai a quedar algo, bueno, moi minoritario se non fai algo, non? Porque sí que é certo que para conservar unha lingua é fundamental o papel das institucións públicas, non? Aquí non temos un Estado propio que a garanta e vemos como as institucións autonómicas, bueno, pois fan o que fan, non? Entón, eu penso que pois hai outras cousas, non? Que van máis alá do que ti dis, non podemos ir ao quiosco e mercar un xornal en galego, quer dizer, hai moitísimas cousas que calquera falante, calquera parte do mundo pode facer, que nós estamos privados de poder facelo, non? Alba. Eu facía aquí agora un reconto rápido dos sitios onde eu presentei queixas ou tuve problemas por razón do uso da lingua e tuve problemas con un médico que me exixiu falarlle en castelán nunha notaría no xulgado ano pasado para facer un poder para pleitear en favor do meu abogado, que é o documento que se fai en todos os pleitos, e nin siquiera ese documento tiñan aquí en Santiago, nun dos xulgados de Santiago, traducido ao galego. No propio ensino universitario e na xencia tributaria. É dicir, que se viramos en todos os ámbitos prácticamente da vida, tuven que presentar unha queixa. E en actividades deportivas, efectivamente, eu a sensación que teño, no caso dun dos meus fillos, é que algunha das actividades deportivas que deixou de practicar era precisamente porque era un entorno castelán falante onde pois era un pouco un bicho raro e non tiña un especial amparo por parte dos monitores, e se cambiou outra actividade deportiva que se desenvolve prácticamente íntegramente, que é o fútbol de base, que en Santiago é prácticamente en galego en exclusiva, non? Entón, eu creo que eso mostra, digamos, a situación na que estamos, pero eu creo que no caso das nenas e os nenos pequenos, pois é especialmente grave esta situación, porque esta nena da que estamos falando é unha nena que tuvo que renunciar a unha parte do seu lecer. É dicir, quererían no mes de xullo que fixera unha actividade distinta ou que aprendera a andar a cabalo ou que seguira perfeccionando o que fora e ten que renunciar ao seu lecer por unha situación desta. Entón, é grave ter que renunciar a espazos da túa vida ou ámbitos de actividade pois porque hai situacións de presión deste tipo. Entón, eu creo que, bueno, que se debe actuar e que en todo caso mostra, digamos, a cantidad de cousas que aínda hai por facer, a pesar de que a Secretaría Xeral de Política Lingüística pois nos venda que estamos nos mundos de Yupi, non? Ben, pois con isto imos pechar esta mesa. A continuación, imos ver un dos vídeos resumo desas actividades do Apóstolo 2015 e logo xa imos ir coa segunda parte do programa na que falaremos desa lacra de todos os veráns, dos incendios, este verán especialmente graves, porque xa levan queimadas 800 hectáreas da rede Natura. Pero imos primeiro con ese vídeo resumo do Apóstolo. Actuaron ben e estuveron bailando e me o pasei moi ben.
Muy bien, a mí siempre me encantó porque mi abuela es de aquí y de pequeña veníamos, mi hermano y yo, aquí en Santiago a verlos y ahora llevamos a nuestros hijos. Cuando empezaron a bailar, cuando vi o baile dos cabezudos. Tamén dos gigantes que cando vi a Coco Conca bailar, estuvo moi ben. ¿Los cabezudos? Bueno, los dos, los cabezudos bailan, nos gustan mucho y bueno, los gigantes son impresionantes. Los cabezudos, pues porque bailaron. ¡Nos TV! Os tipos eses, imos de armar a festa que te mereces. Xa me coñeces a min, son como un gremlin. Beber despois das 12 será a nosa fin. O feeling que che dá tomar es un Burger King, que nunca che darán os cartos do maletín. Vaste enredando xa, vasme pillando xa, que che marchou a gana de mexar. Se ti tes pánico escénico, un ollo clínico médico, un teste cínico técnico, que podes esperar? Da que fose científico, máxico, esotérico de México, que quixera de facerche bailar na festa malandrómica, música electrónica, vas quedar afónica. Hoxe isto é para ti, a mirada única, noite esquizofrénica. Está fervendo a rúa de San Pedro, está fervendo a rúa de San Pedro. Primeiro empeza pola cabeza, deixa que che seduza o ritmo, tes boa traza. Logo un brazo meténdolle actitudes. A sequía e a calor traen a lacra de todos os veráns, os incendios en Galicia. A primeira hora desta tarde iniciábase na localidade ourensá de Palmés un incendio que a media tarde foi declarado de nivel 2 pola Xunta ao acercarse dun xeito moi perigoso ás casas. A superficie calcinada ata o momento é xa de 40 hectáreas. A mesma hora comezaba outro en Trasalba, no concello de Amoiro, a poucos kilómetros deste primeiro. Segundo os datos proporcionados por Medio Rural, permanecen controlados os incendios de Folgoso do Courel e de Navia de Suarna, mentres estaban estabilizados outros dous lumes en A Mezquita, con 100 hectáreas queimadas da Rede Natura, e tamén no Entrimo, con 20 hectáreas arrasadas. Por outra banda, contra 1:20 desta pasada madrugada quedou extinguido o incendio da Fonsagrada na parroquia de Bruicedo. No concello ourensán da Mezquita, o ese incendio declarado na parroquia de Santiagoso quedou estabilizado contra as 10:30 da mañá. O lume comezou 8 minutos despois de medianoite e queimou 100 hectáreas neses terreos de terreo protegido pola Rede Natura. En todo caso, os incendios sí que arrasaron esas 100 hectáreas e hai un problema porque un dos únicos montes do val do río Rao causou un grave dano ecolóxico porque queimou os únicos montes de érbedos que había en Galicia. Foi un fin de semana negro na comunidade, no que se calcinaron máis de 800 hectáreas entre eses lumes de Navia, o Courel e Padrenda. O Val do Rao, como dicía, o río é un afluente do río Navia, pois atesoura nas súas escarpadas paredes case verticais un microclima moi similar ao do Mediterráneo, onde se conservaron pequenos bosques de érbedos que non hai en ningún outro punto de Galicia. Por ese estreito val, no que se queimaron 440 hectáreas, descende o Oso dende as montañas de Asturias cara aos Ancares galegos, aproveitando o froito do érbedo, que para estes animais é todo un manxar. E, ademais, os osos teñen outra cousa que lles gusta nesta zona, porque antes era unha zona habitada na que quedaron varias colmeas que co paso do tempo caeronlles as paredes, pero siguen tendo avispas e, polo tanto, mel que tamén lle gusta a estes osos. A conselleira de Medio Rural, Rosa Quintana, limitouse a pedir cautela e precaución ás persoas que se acheguen ao monte ante esta situación complicada que atravesa Galicia por mor dunha sequía importante. Quintana asegurou que temos o mellor servizo de extinción de incendios de todo o territorio nacional, pero que por moitos medios que metas
cando hai un incendio nunha zona complicada, como neste caso, según ela, é moi difícil apagalo, afirmou. Os incendios dos últimos días chegan despois de que os traballadores forestais levasen semanas denunciando a precariedade dos medios e a fragmentación dos servicios de prevención e extinción do lume. Abrimos a mesa. Pepe. Sí, a ver, eu penso que neste tema en concreto vemos como as políticas de austeridade que leva defendendo este goberno afectan a vida da xente, non? Penso que ese é o primeiro titular, xa que levamos uns anos de precarización do sector e de desmantelamento dos poucos recursos que tiñan. Non estamos falando só das condicións das traballadoras e dos traballadores dos reténs, sino do desmantelamento de unidades, non? É moi complicado que as diferentes unidades poidan moverse, sobre todo se hai diferentes focos de incendio á vez, e logo nas propias medidas de seguridade. Unha das cousas que ven denunciando a CIGA ano tras ano é que os propios equipos de extinción de incendios son cada vez peores, incluso algúns poden arder, entón iso fai que un retén non se lance a apagar un lume da mesma maneira que se podería lanzar con outro tipo de equipos. Hai poucos investimentos en prevención, en vigilancia, e tamén en informar a xente dos perigos que pode acontecer. E logo, hai un elemento que apareceu en Compostela, que tivo que ver cas eleccións municipais, e que o outro día o concelleiro de Compostela, Berta Xanduro, denunciaba que os cartos para desbroce da zona de Compostela se gastarán todos xustamente, curiosamente, antes das eleccións, o que fixo que agora, cando facían falta, non estiveran a disposición de utilizalo. Non sei se iso pasou só en Compostela ou en máis concellos que gobernaba o Partido Popular, pero claro, son recursos limitados e agora custa telos. Alba. Bueno, creo que aquí hai, digamos, varias cuestións que fai falta analizar. Por unha parte, as que comentaba Pepe en relación coa organización do dispositivo de extinción de incendios, que nos últimos anos o goberno de Feijóo sí que fixo, digamos, unha operación, sobre todo de privatización dos medios, no sentido de que o bipartito puxera en marcha a empresa pública SEAGA precisamente para poder ter o dispositivo, digamos, dentro da rede pública e con unha certa facilidade e axilidade de contratación precisamente porque son efectivos que non son continuados no tempo en toda a súa masa. Que fixo Feijóo? Externalizar unha parte do servicio de extinción, en concreto unha boa parte dos medios, digamos, máis sofisticados, os aéreos, etc., están en mans de empresas, e despois tamén multiplicar os puntos de mando, no sentido de que se fan convenios cos concellos, de maneira que só aqueles concellos que están dispostos a poñer algo de cartos van ter brigadas, entón hai o privatizado, unha parte en SEAGA e unha parte municipal. De maneira que hai 3 puntos de mando distintos e iso fai que haxa unha descoordinación cada vez maior no operativo. E despois abandonouse prácticamente toda a política de prevención. É dicir, que o que comentaba Pepe, que se fa, digamos, se están gastados os cartos a 1 de xuño, podería parecerme normal, porque o desbroce se ten que facer no inverno, non se pode estar facendo en xuño ou en xullo, porque aí temos os riscos de que salten chispas cas máquinas, etc., e prenda, pero a cuestión é que eso non se está facendo na maior parte dos montes, ni se están aplicando tampouco as medidas de que os particulares hai unha función social da propiedade e que algo sexa teu non quere dicir que podas ter a monte, tes que limpar. E entón, claro, eso tamén nos leva a outra das cuestións. Os montes hoxe en día, a maior parte son improductivos. Onte miraba os datos no clúster da madeira e decía que temos 2 millóns de hectáreas de monte madeirable, dos cais 600.000 metros son improductivos totalmente. É dicir, que unha parte moi relevante son totalmente improductivos. Entón, ese é un dos problemas que temos, claro. Para os pequenos propietarios, andar limpando montes que non lles sirven para nada, simplemente polo placer de telos limpos, é algo que non leva a ningún lado. Entón, eso necesitas políticas forestais que poñan en valor a monte, que lle den usos, algo que tampouco está facendo o goberno de Feijóo. E a terceira pata da análise, eu creo que ten que ver ca cuestión da Rede Natura. A Rede Natura aquí é un simple rótulo. En Galicia a declaración, a pesar de que temos a menor proporción de protección do territorio do Estado, temos unha porcentaxe moi pequena en comparación con outras partes, pero aínda así a rede que está, digamos, que está
catalogada, por así decirlo, non está protexida. Non existen os plans de protección dos espacios, non existen plans de uso e xestión, de maneira que nos pasa o que está pasando en Ancares ou no Caurel, dicir que non hai cortalumes feitos, que as especies especialmente relevantes, os esvedros, o oso pardo, etc., pois non hai ningún mecanismo de protección e acabamos con estas desgracias. Javier. Bueno, pois non me queda máis que coincidir como para esgotar turno quizáis engadir algunha cousa, non? Sobre todo por a experiencia que tiven a nivel municipal. Eu creo que en este momento, ademais da incidencia que tivo, por decirlo así, a política de recortes ou a crise, é dicir, no tema do SEAGA, a Xunta decidiu delegar todas as funcións ou desfacerse de todas as funcións en materia de extinción. É dicir, temos aquí o exército, temos aquí cobrando, claro, que non chega aos sitios, e tamén non usando o galego e non sabendo chegar aos sitios por non saber galego, que xa lles pasou o ano pasado. Bueno, a mí tive un caso particular, este ano non, pero o ano pasado no incendio de meus ogros, onde tivemos que dirixir as motobombas ata o lugar, porque, bueno, efectivamente se perdían. E había unha cantidade inxente de motobombas, é dicir, cando van moitos, porque a presenza ten que ser importante. Agora, as hectáreas que se levaban queimado, pois facían que a súa presenza era solo para que a xente non se alarmase, pois xa estaba empezando a chegar ás casas, pero evidentemente o lume xa atravesaba varios concellos. Volvendo ao tema, é dicir, ao mesmo tempo houbo de sempre na política galega, especialmente, hai que dicirlo, por a súa prevalencia tamén, é dicir, son mayoritarios o Partido Popular, o uso da prevención como un elemento electoralista máis, é dicir, a prevención supón a delegación nos concellos de brigadas, esas brigadas supón as contratacións, concellos, brigadas, se me sigo explicando, podo ter que acabar explicando nun xulgado, pero eso é así. Claro, é dicir, é que... mellor os candidatos que sexan de familia numerosa, porque hai máis... Claro, efectivamente, é dicir, entonces ao final, as familias numerosas, despois, intentouse profesionalizar ata onde se poido, eu creo que se podía facer moitísimo máis, a cuestión da protección civil, pois tamén, volvemos ao mismo, é dicir, ao final, tratase de contratacións, en algúns lugares, e despois o mapa de actuación, de onde se sitúan as motobombas, onde se sitúan un mapa de isocronas que lle chaman ou algo así, para mirar se realmente hasta onde podes dar cobertura, etcétera, etcétera. Procuras arrimalo, ao final os mapas que parecen de cartón ou de tal, parecen duros, son moi flexibles, parecen de látex, e ao final acabas estirando o suficiente para que chegue un concello da túa cor. Eso leva como consecuencia que cando son incendios forestais, precisamente en zonas como estas de Rede Natura ou zonas de monte moi extenso, pois ao final, cando se chega moi tarde. Cando todos sabemos, lamentablemente en Galicia, todos por experiencia propia, máis tarde, máis temprano, che toca, que os incendios, cando se atallan, é ao primeiro. E que o importante é esa vixiancia, por exemplo, cantas torres de vixiancia non se teñen abandonado, porque parecía que eran os cartos mal gastados. Creo que esos cartos en prevención da nosa riqueza forestal, desde logo, eu creo que sería como decirlo aos árabes que deixaran os pozos de petróleo ao alborda do que poñera por ali, porque a verdade é que cando falas coa xente do empresariado do sector forestal, o que che din é que estamos ante a maior riqueza que se pode explotar en Galicia, e que non somos capaces de facelo, porque nos comen as papas en algo no que poderíamos ser punteiros a un nivel, eu creo que europeo ou mundial, non? Todos os xeitos, falabades dos recortes do Partido Popular, non tanto en prevención como logo en brigadas, pero é certo que unha das maiores vagas de incendios que se recordan así fortes foi a que ocorreu durante o bipartito, non? Sí, aparte é curioso, non? Porque daquela moitísima xente pedía a dimisión do concelleiro, o Partido Popular, creo que era Suárez Canal naquel momento, e agora parece que non dimite ninguén, non? Entón, claro, son varas de medir para un mesmo problema que sorprenden, non? Por parte
por parte do Partido Popular, sobre todo tendo en conta que o que aconteceu durante estes últimos anos foi que se reduciron efectivos. Hoxe lía, vindo para aquí, que Xunta de Galiza solamente ten un helicóptero para apagar lumes para todo este país. Se aparecen dous incendios, que se fai? Se tira do voluntarismo da xente que está ali e dos reténs que poidan ir camiñando, non? Pero quero dicir, son elementos que sorprende. Parece que a choiva é a principal medida antiincendios que ten Núñez Feijóo neste momento, non é un pouco de track. Con respecto ao que comentabas, imos ver, os incendios suceden, se non hai limpeza dos montes, se non hai política forestal, os incendios suceden cada certo tempo, cando crece o mato e cando fai moito calor. Entón, non ten por que faltar moito para que eso poda suceder, porque os montes neste momento sí que están en un mal estado e levamos un verán moi cálido, no sentido de que se vas a calquera sitio esta erva está seca en casi todas partes e de feito non está medrando millo para forrarse das vacas, etc. O sea que hai moita sequía. Entón, eso pode suceder en calquera momento. Cal é a diferencia tamén no tratamento, digamos, con respecto ao bipartito? Que eu lembro que Suárez Canal saía personalmente a informar de todos os incendios e se informaba de todos os incendios. Unha das cuestións que empezou a aplicar Feijóo cando entrou no goberno é que só se dan noticia dos incendios de máis de 20 hectáreas, é dicir, que hai unha opacidade total da maior parte dos incendios, que son incendios que non chegan a esa dimensión. Entón, daquela sabíamolos todos e agora sabemos unha porcentaxe dos incendios que son os que saen porque son os únicos que se comunican. Entón, claro, iso é unha diferencia. É moito máis fácil facer caso de algo que se sabe que de algo que está totalmente oculto. E despois a outra cuestión é eso. Si fiamos todo a que chova, pois, bueno, algún ano non choverá. Home, durante eu creo que non só afectou a Suárez Canal, é dicir, foi unha cousa que fixo tambalear ao goberno dunha maneira moi importante. Quizá precisamente o que debemos que non afectase máis ao goberno é a grande profesionalidade coa que exerceu a Consellería Suárez Canal, que creo que foi un gran conselleiro. E me dá a impresión de que se o bipartito non triunfou nunha segunda ocasión non foi precisamente pola labor que se fixo nesta consellería, porque realmente puso todos os medios, é dicir, os lumes se deran especialmente recén chegados tamén, non? E se fixo moitísimo. Se fixo unha lei tamén que foi ariete, empregada de ariete polo Partido Popular respecto a sanción por ter os montes sin limpar. Parecíanos a todos unha loucura. A día de hoxe, quen nos dera, na maioría dos casos, incluso, pois, sobre todo os herdeiros de montes, non? Poder resolver o asunto pagando unha tasa, non? E que alguén tivera cuidado deses montes e incluso eu creo que sería, hai empresas a día de hoxe que se ofrecen incluso en algunhas zonas onde é de fácil forestación, de fácil uso forestal esas fincas, onde se ofrecen a facer uns mantementos ás comunidades de propietarios, non? Bueno, pois todo eso surdiu desde da época do bipartito. Eu creo que foi unha época na que se fixo bastante ben a labor de cuidado forestal, a pesares de que as circunstancias levaron a que en hectáreas, incluso mellor, pois agora se pode rivalizar nun rifirrafe parlamentario entre cantas hectáreas de aquí ou cantas hectáreas de alá, pero desde entón o que tivemos é unha conselleira que se jactou públicamente ao pouco de tomar posesión, decir que ela do rural non sabía, pero que había xente moi boa ao seu redor que xa lle diría, non? E despois nos atopamos que, claro, decir, non era un beso ao longo de todo, sobre todo desta última legislatura de Feijóo, ninguna proposta en activo de cara ao sector agrogandeiro nin forestal. O sea, unha política de contención, non? De ir tapando baches, poñendo un parche aquí e outro lá, pero onde está, a ver se vos facedes mellor, porque eu estou equivocado, que eu tampouco se me poden escapar cousas, non? E eu non vexo ninguna medida que dixas, oye, pues escapouche aquí isto, oye, que... Non, podemos ao mellor citar algo no sector lácteo, algunha fracasada medida a nivel industrial, pero de cara a potenciar
as nosas riquezas e o valor que ten o agroforestal, non hai ni unha. Entón, claro, así nos atoparemos, estamos a finais de xullo, o forte virá en setembro, aínda que chova todo o mes de agosto. É dicir, tal como están ahora mesmo as cousas no monte, todavía nos queda moito, lamentablemente, probablemente, ojalá me equivoque. Unha última cuestión e pasamos xa ao último tema, que é o de Cataluña. Aquí, bueno, quero dicir, Galicia é unha comunidade gandeira, hai moita cabeza de gando, pero, sin embargo, a superficie agraria útil descende cada vez máis, non? Como pode ser isto, tendo en conta as necesidades dos gandeiros, e mesmo dos gandeiros que queren instalar a agricultura ecolóxica, e, por outra banda, o Banco de Terras do bipartito parecía que ia encaminhado tamén un pouco a paliar este déficit, non? Sí, non é que aí hai un problema, digamos que hai unha estrutura da propiedade que non acompaña a aquelas persoas que teñen unha vontade modernizadora ou unha vontade de vivir no medio rural, ben sexa da agricultura, da gandairía ou do forestal, non? E claro, para iso tens que facer política. E facer política significa ou poñer o Banco de Terras, como se fixo no caso do bipartito, para a superficie agraria, para aumentar a superficie agraria e mobilizar terras abandonadas, ou ben tes que ir pola vía impositiva, é dicir, encarecendo a propiedade de terras baldías, e iso tamén se pode facer, ou ben tes que ir tamén pola vía das axudas, axudar a aqueles que se dedican a manter o territorio, que é algo que fan noutros países, claro, frente ao que sucede noutros ámbitos, e eu poñía estes días nas redes sociais precisamente unha noticia que saía sobre Francia, é dicir, Francia, que para moitos ao mellor é o símbolo dun país cidadán, o presidente do país, Hollande, reuníase a semana pasada cos gandeiros. Rajoy aquí nunca se reuniu, nin se reunirá, porque eu creo que non sabe o que é unha vaca, cos gandeiros. Entón, que un presidente de Francia se reúne cos gandeiros polo problema lácteo, simboliza a importancia que lle dá Francia ao seu sector agrícola. E di que, digamos, e o goberno pon en movimento 600 millóns de euros para axudar ao seu sector lácteo. E aquí anunciaba o goberno do Estado 1 millón de euros. Claro, entre 1 millón e 600 millóns, pois sabemos que os gandeiros franceses, medidas impositivas, medidas de axudas, etc. Claro, pois esa é a diferencia entre considerar que un sector é algo importante para o teu país e nin Rajoy nin Feijóo parece que o consideren ou non consideralo. Javier. Hai un asunto importante en todo isto. Primeiro, eso, efectivamente, as concentracións levan moitísimo facelas, a distribución territorial non axuda, a distribución das terras, pois é a que é, pero salvando todo eso, tal e como están agora mesmo as circunstancias vitais, xa nos volvemos pois prácticamente habitantes da lingua da AP9, non? A verdade é que cando escoitas pois aos dirixentes políticos falar de cohesión territorial, de evitar unha fenda entre a Galicia interior e a Galicia da costa e todo eso, a verdade é que che veñen ganas de chorar, porque claro, pero que me dis? Se todas as medidas que tomas todos os xoves que te reúnes son a rachar o país, son a dividir o país, a dividilo entre interior e costa, e entre sectores primarios e o sector servizos. Claramente. Temos, aquí parece que, por exemplo, que consideramos innovador? Que considera o Consello de Industria innovador? Non digo personalmente, pero á vista do que propón e do que fai, non? Bueno, pois innovador é se ti innovas no sector servicios ou se ti innovas en elementos da automoción ou de tal. Se innovas en raza frisona, non eres innovador. O digo porque durante moito tempo tivemos moita capacidade nese sentido, non? Se ti innovas en cultivos, non eres innovador. Onde está? O sea, que sentido de país teñen os que nos gobernan? A hora da verdade, o sea, as potencialidades maiores que temos, eu digo, empresas que están incluso desexando entrar para vampirizar o tema,
está precisamente nestos sectores. Logo, falta algo, claro, falta eso, un manexo das terras. Creo que o Banco de Terras era un sistema de concentración parcelaria rápida, unha vía rápida de concentración, e despois, que tamén é fundamental, é a formación. Hai que formar a xente de cara ás potencialidades que ten o país. Se nos formamos en cousas como automoción, pois acabamos facendo Volkswagen en Alemania, low cost, non? Tendo enxeñeiros low cost para un país que sigue desenvolvéndose alá, pero aquí seguimos mal. Eu entendo que Francia, que o territorio que ten, o presidente, cando sabe ao balcón e ve todas as leiriñas que lle quedan fora do que o arredor de París, di, caramba, todo isto a producir, algo terá que facer o país. E se reúna cos agricultores. Eu non sei que lle pasa a Rajoy ou que lle pasa a Feijóo cando collen un coche oficial e se pasean por Galicia, porque, home, as fincas ten que ver como vemos os demais. Pepe. Sí, a ver, penso que hai países que son máis ricos, incluso industrialmente, como é o caso que comentaba Alba de Francia, pero tamén pasa, por exemplo, onde impresionante en Euskadi. En Euskadi non hai unha leira sin traballar, non? E un país rico, que ten outro tipo de explotacións, non? Entón, eu penso que aquí o problema é que non se ten unha idea de país e non se ten unha idea do que se quere facer, porque incluso para a prevención de lumes o ideal é que xa xente traballando as terras, sobre todo cando vemos que a mocidade está emigrando, non? E vemos terras perto de Compostela, de alguén que podría facer unha vida urbana perfectamente, que non teria que cambiar de hábitos, que están totalmente desocupadas, non? Eu penso que sería a prevención máis barata, que garantiría postos de traballo, pero para iso falta o que é importante, que conectar os propietarios das terras con esa xente que as poida traballar e que iso teña algún tipo de promoción ou de investimento económico. Iso que non se está a facer. A profesional e universitaria estáse orientando cara a estes sectores? Non, non. Marxínase no campus de Lugo e pouco máis, non? Hai outra cuestión que tamén no bipartito, digamos, houve un intento de armonizar, digamos, que fuera un pack de políticas para o medio rural que non eran exclusivamente as agrarias ou as gandeiras, senón que desde vivenda e desde benestar e desde industria, eu lembro que se fixeron, digamos, a cuestión de promover servizos públicos nas zonas rurais, porque claro, se eres unha persoa nova, podes querer estar na explotación dos teus pais e quedar con elas, pero queres ter unha calidade de vida igual a que teñen os mozos e mozas da túa idade que están noutros medios. E o que non queres é quedar ali e non ter unha escola infantil, cando teñas un fillo, non ter ámbitos de lecer, non ter, digamos, espazos para estar igual que están outras rapazas e rapaces. Entón, claro, para iso tens que facer unha política de dinamización do medio rural que non sexa só a productiva, sino que ten que ir acompañada dos servizos públicos, e daquela se crearon moitas escolas infantís, centros de atención a maiores, etc., para facilitar a vida tamén nese medio, non? E iso é a forma de que a xente quede, senón, claro, o máis atractivo pode non ser eso. Ben, pois con isto pechamos este bloque, imos ir xa co terceiro bloque, logo intentaremos chamar por teléfono ao director dos títeres Viravolta que van estar neste apóstol. A presidenta do Partido Popular Catalán, Alicia Sánchez Camacho, anunciou que non volverá a presentarse ás eleccións catalás o próximo 27 de setembro. Cede a testemunha o exalcalde de Badalona, Xavier García Albiol, que asume o reto de remontar unhas enquisas que apuntan a un desastre dos populares nos comicios de outono. Fontes populares confirmaron o relevo que a dirixente anunciou nun comité executivo convocado de urxencia. Como número 2 na lista irá a abogada Andrea Levy. Camacho deixará así de ser a votos populares no Parlamento catalán despois de 2 legislaturas nas que logrou os mellores resultados da historia do partido nesa rexión. Pero nos últimos meses acusou un desgaste causado polo proceso soberanista e tamén pola polémica a raíz do seu xantar coa exparella de Jordi Pujol Ferrusola con María Victoria Álvarez. Nunha comparecencia pública producida tras a reunión do Comité Executivo, Sánchez Camacho
deu a coñecer que a súa propia sustitución que xustificou pola necesidade de dispoñer dunha candidatura de renovación capaz de facer chegar a mensaxe popular con toda claridade á sociedade catalá. Antes de abrir a mesa, dous datos así rápidos sobre o sustituto de Camacho. O primeiro é que, mentres que era alcalde de Badalona, foi denunciado por ICV por ter vulnerado presuntamente o Código Penal, o artigo 510, porque sacou un panfleto que parecía que vinculaba a delincuencia coas poboacións de xitanos rumanos en Badalona. A Fiscalía é certo que posteriormente absolveu. E tamén foi polémica unha campaña que sacou xa no 2013 que dicía a Badalona non es llança el manjar, o sea que a Badalona non se tiraba a comida. Negociou cos supermercados de Badalona unha rebaixa do 50% nos produtos que estaban a punto de caducar. E con isto xa vos abro a mesa, Javier. Sí, populismo puro e duro para aguantar o chaparrón electoral. Credes que é un recambio correcto, que facía falta, que non había nada que facer? Home, evitas darlle a Sánchez Camacho unha paliza que non a merecía. En ese sentido, creo que fixo bastante ben o seu papel, xogou bastante ben o seu papel como portavoz. En algúns momentos tivo que radicalizarse, se notaba un poquinho sobreactuada, daba a impresión de que non lle gustaba nin o que decía, pero bueno, creo que cumpliu o seu papel e non merecía esta paliza. O que merece esta paliza, ademais, veñe moi ben é o señor Albiol, porque sabendo como se producen as eleccións, como son estas cousas, no ambiente en que vai a xogar este señor, home, vai se poñer na piel do estranxeiro. Dese que tanto lle gustaba barrer das súas rúas, pois a mellor, cando se atope en algunha situación electoral, igual sinte os berros demasiado cerca do cogote. A mellor sinte esa situación de desamparo que seguramente lle fixo sentir el a moitos inmigrantes que recalaron no seu concello cando gobernaba. Parte desta cuestión que deixo caer aí e que, firmo a título absolutamente personal, porque igual non se comportan tampouco os seus adversarios políticos nese sentido, nin lle fan ningún acorralamento, nin nada polo estilo, pero me dá a impresión de que vai ser difícil que se libre polos antecedentes políticos deste mismo señor. Pois a verdade é que políticamente o que demostran é que algunha estrategia de tipo demoscópico lles leva a escoller este personaje, anticipar o resultado a ética, porque eu creo que neste caso se traspasa xa non só o fair play, por decirlo así, o propio programa electoral, que hai que cumplir e tal, sino que neste caso se pon unha figura con tal de conseguir o maior número de votos, pois de salvar a nave como sexa. Eu non o faría. De todos os xeitos, é curioso porque el ven de perder a alcaldía de Badalona, o Partido Popular ven de perdela e agora goberna unha plataforma cidadá das CUP con Podemos. Entón, é curioso que poñan alguén que ven dunha candidatura de perder as eleccións, non? De gañar era difícil porque teña unha alcaldía das 900 e pico de toda Cataluña, entonces como non puxera un alcalde desa viliña pequena que gañou as eleccións, o Partido Popular tiña difícil poñer unha cara gañadora en Cataluña. Eu creo que a sensación que dá no caso de Alicia Sánchez Camacho é aquelo dos que saltan do barco e non vamos a poñer máis apelativos cando a cousa se está fundindo. E no caso do Partido Popular, eu creo que fiar a estrategia a este suxeito, pois é buscar a cara do mamporreiro e intentar facer, eu creo que puramente, como decía Javier, unha cuestión demoscópica e decir cal é o único cacho do electorado que pode estar órfo neste momento e é a extrema dereita españolista. Vos credes que se trata disso, de reducir o nicho de electorado? De agarrarse a un clavo fervente. Claro, é que eu creo que non lle queda moito máis marxe, é dicir que, desde logo, eu creo que o discurso fundamentalmente da maior parte das forzas políticas está xa no ámbito do independentismo claramente, ou senón do federalismo máis moderado, e o único nicho electoral que lles queda é ese, porque no da dereita eu creo que agora que a competencia de Unión teñen moi difícil, digamos, o centro dereita
ocupalo... Tamén incluso con Ciudadanos. Sí, Ciudadanos... A enquisa de Ciudadanos... público daballe unha subida bastante exponencial. Efectivamente, tanto Ciudadanos como Unión ocuparían ese espazo, entón eu creo que o único que lles queda é irse a arrinconar a extrema dereita e ver se con un discurso populista e alto de tono, pois pescan aí. Incluso sospeito que con esta circunstancia non sei se sería a cousa de que alguén chegou cun papel dicindo, señores, ou algo así ou fora do arco parlamentario. É dicir, que mellor, porque senón non se entende unha xogada tan arriscada e tan volcada a aquelas persoas que, por decirlo así, para que nos entendamos todos, circulan tranquilamente por Barcelona con unha bandeira anticonstitucional no reloxo, algo así, non? Pero penso que o apoio que el, por exemplo, tivo en Badalona non é menor. Quer dizer, eu penso que existe unha realidade sociolóxica en Cataluña dun problema dun conflito cultural ca emigración que fixo que, por exemplo, sexa na única comunidade onde Plataforma per Cataluña, que é unha forza dun señor que vende Fuerza Nueva, pois teña un elenco. Quero dicir, a mí non me parece unha xogada mala se ti o que queres facer é competir con Ciudadanos, que eu penso que ese é o escenario, non? Buscar unha forza que sexa máis españolista, máis de dereitas que Ciudadanos e poida competir por ese marxe do tabuleiro, xa dando por suposto que a centralidade non a vas a ter ti, non? Que a centralidade será da candidatura nacional que partiu de CiU e de Esquerra. Eu sigo sen entender por que Esquerra lle puso ese salvavida, bueno, a Converxencia, que Unión xa está fora diso, e a candidatura que lance Podemos. E eu penso que nese pulso onde se vai a xogar o futuro das vindeiras eleccións autonómicas, non? Penso que con este candidato o PP garante, bueno, pois unha competición nun certo pé de igualdade con Ciudadanos, de alguna maneira polarizándose, non? E mostrando esa imaxe. Non sei que efectos terá a nivel de Estado, non? Porque eso pode ser unha consecuencia, que a nivel de Estado se visualice ese candidato como que o Partido Popular se radicaliza cara a posicións ultras, non? Perden as nacionais, como acabas de decir, e eu sigo dicindo que, aínda que teñas un problema focalizado en determinadas cidades cinturón ou en vilas emerxentes industrializadas, pois a verdade é que a nivel autonómico non che vai dar un resultado excesivamente positivo, é dicir, tanto como para competir en pé de igualdade hoxe, convírteste nunha marca lacrada un poquinho por ese feito de ser xenófobo, porque hai que decirlo así de claro, non? Que son as tendencias que se lle descubren aquí a este señor, con unha persoa que está precisamente salindo da radicalidade da dereita hacia un centro-dereita que é o candidato de Ciudadanos. Non o vexo vamos, eu non o viría tan ben. Entendo que é a marxe que teñen e que van xogar nese campo, pero a verdade é que a mellor buscar unha figura un poquinho, por lo menos, aínda que tivera as mesmas ideas, que non fora tan descaradamente, porque pode afectar incluso despois nas eleccións ao Congreso e ao Senado, non? Ben, pois imos pechar aquí a mesa e antes de que marchedes imos falar con Anxo García dos Títeres Viravolta que van actuar neste Apóstolo 2015. Hola, que tal, Anxo? Hola, boas noites. Contanos un pouquiño en que vai consistir a actuación dos Títeres Viravolta neste Apóstolo. Bueno, pois nos facemos unha representación do espectáculo Peer Gynt, de texto de Ibsen e música de Grieg. Estamos acompañados, neste caso, da Banda Municipal de Música de Santiago, que vai poñer a banda sonora en directo. O espectáculo é, como digo, unha adaptación deste texto de Ibsen con marionetas, unha posta en escena así, creo que bastante vistosa, e que a xente que a vai a ver pois disfrutará moito do espectáculo. En que praza ides actuar, Anxo? Pois en San Martiño Binario, se non chove, claro, porque hai previsións así de que pode chover. Claro, de que chove, pues, realmente non sei cal é a alternativa que hai. Canto tempo levades co espectáculo Os Viravolta? Este espectáculo, Peer Gynt, estrenouse este ano, o espectáculo que fixemos acabado do ano pasado e este, que estivo recentemente na mostra de Teatro Rivadavia, se fixeron uns cuantos funcións por aí. Nós como titiriteiros, como
marionetas pois levamos 32 ou 33 anos. É un espectáculo apto para todos os públicos ou máis ben para os cativos? Non é para todos os públicos. Os rapaces se disfrutan que as marionetas, pero, bueno, os adultos e os nenos tamén, todo o público pode disfrutar tanto co texto, que a posta en escena, e sobre todo ca música. É unha música especialmente coñecida e moi bonita. E como xurdiu esa idea de que o acompañamento instrumental fose coa banda municipal? Bueno, nos levamos así uns cuantos anos facendo espectáculos musicais, con música clásica. A banda de música ten un programa escolar de concertos escolares animados con marionetas ou con actores. Entón, xa é o segundo, neste caso, que facemos con eles dentro dese programa. O anterior foi a Flauta Máxica e agora esperamos que siga habendo colaboracións. Pois moitísimas grazas por atendernos, Anxo, e xa nos pasaremos por ali a ver que tal o facedes. Moi ben, grazas por chamarnos e esperamos ver, por suposto. Graciñas. Vale, veña, Loriño. Pois xa sabedes, haberá que pasar a ver os titiriteiros soa ben, e isto de que vayan así coa banda. Pois temos que ir rematando xa, porque así entre conto e conto case levamos 2 horas aquí debatendo. Bueno, pois, moi ben. Xa sabedes que o venres, vou non repetir outra vez, porque xa o levamos dicindo dende onte, pero o venres collemos vacacións e volvemos o 31 de agosto, así que quedades eximidos de vir un día a semana a aturarnos. Pero, bueno, así ides á praia e volvedes guapísimos cando volvamos na nova tempada. Pensaremos en vos todos os martes. E eu os titiriteiros, me gustaría decir que me gustan moito os títeres, porque a xente maior normalmente manda aos rapaces, pois non, eu creo que ten que ir a ver tamén os títeres, porque ali os actores non fallan. E as voces suelen ser buenísimas. Mira que voz tiña este home. Sí, a verdade é que sí. Entonces, sempre queda moi bonita a composición. Ben, pois con isto xa nos despedimos, vémonos mañá no Afiando xa un dos últimos. ¿Qué tal, señor Rick? No, pero es... Cale eso. É igual. Buenas tardes, Antonio. Prestade moita atención. Con todos vos, o rei dos mentireiros, dos fabuladores, dos magos, dos farsantes. Mingurrias, que es una mingurrias? Mira, non te aturo, ponme a buscar follas. Vaya, sempre ca mesma velia. Pirquín para aquí, pirquín para lá, pirquín hai que estudar, pirquín hai que traballar, pirquín hai que elaborar, pirquín, inda van a acabar con nome, caramba. Pero polos meus miolos, que eu hei ser o rei do mundo sen mover unha erva. Pero de descansar un pouquiño tamén está ben.